As montañas do Courel, a gran reserva verde de Galicia, esconden tesouros nas súas ladeiras. Brezos, silvas, castiñeiros ou eucaliptos son desde a antigüidade obxecto de desexo duns pequenos insectos de grande importancia para a subsistencia dos humanos. As abellas, o seu mel, de calidade excepcional, ten sido durante séculos un produto esencial para a vida diaria dos habitantes desta zona. Para facilitarles o labor e protexelas, construíanse albarizas unha albariza, é unha construcción feita, como se chama, como único uso para guardar, para dar albergue ás colmenas, para guardar as colmenas e protexerlas realmente da, do ataque de, de osos. Un mamífero apaixoado do mel que non dubidaba en saltar calquera obstáculo para facerse co botín. As albarizas impedíanllo, construccións de pedra dunha altura de entre 2 e 4 metros rematadas cun beiril, que facían o oso imposible a entradas colbeas. Aquí todo o que se producía que era importante. Hay que contar que isto, como chama de séculos atrás, aí todo o que se producía para autoconsumo e para vivir unhas condicións bastante, como chama, xustadas. O mel era importantísimo porque era o azúcar realmente que aquí, como se chama de que se consumía. Cada casa tiña alo menos unha, algo que se abandonou pouco a pouco ao tempo que a xente comezou a marchar do rural. Coa a emigración, por foi un dos factores que máis influíu no tema do, do abandono. E aquí todas as casas, todos os veciños tiñan colmenas, algún tiña máis dun colmenar. Entón, como cando empezaron a migrar as familias, isto foi pues, en decadencia e, ao final, caíron no abandono totalmente. O sea, quedaron, nada, tres, cuatro colmenares que mantuveron colmenas hasta fai pouco tempo. Hoxe en día o Courel ateisoura máis de 200, a maioría abandonadas. A Asociación Fonte do Milagre en Frouxán decidiu comezar a recuperar algunhas delas. Empezamos, primeramente, da Asociación Fonte do Milagro, empezamos a pensar que isto había que poñelo un valor, non? Que había que recuperalo, porque non deixaba de ser un patrimonio no gráfico dun valor, pois, pues, algo único, non? Porque é unha cousa que aquí no Caurel era casi como que indice único. E víamos que estaba caendo no, na deixade do abandono. Empezamos por aí a animar non, a xente, xa empezou a xente, non? vendo que se podía facer, empezou a animarse, e día se están restaurando xa varios. O obxectivo non é outro que amosar os máis novos os xeitos tradicionais de facer as cousas, como a Diego Aristo, amosarlles que o mel non vendo supermercado.